Obradoiro perdeu co Barcelona, pero tivo opcións ata o final, ata os últimos segundos, pero caeron por 3 puntos. Por certo que antes do partido a afección recibiu cunha grande ovación a Nacho Llovet tras as duras críticas que recibiu por parte do adestrador do Joventut. O Obradoiro plantou llegar a Barcelona, competiu durante os 40 minutos e non se rendeu nin cando os culés remontaron o marcador. Porque os santiagueses saíron moi centrados, cunha defensa abafante e remataron o primeiro cuarto 9 arriba, 21-12. Pero os de Pesic engancharon un 0 desde parcial no segundo e marcharon o descanso 3 arriba. Vantaxe que aumentaron a volta dos vestiarios, ata que Tomás colleu o mando no ataque para rendabilizar o gran traballo defensivo de todo o equipo. Tivemos que facer, como ben dís, un gran esforzo para volver un gran esforzo defensivo, que foi o primeiro que recalquei nas miñas verbas iniciais, e se nos faltou en algún momento, bueno, pues ter máis un poquinho máis de acerto, non? Pero certo que tamén hai moito mérito do Barça, non? Porque é un equipo que defende francamente ben e que foron quen de pararnos, non? David Navarro empatou o partido nada máis comezalo de radir o período, pero fallou o acerto no triple. A 20 segundos o Barça gañaba de 7. Dúas triplas de Tomás puxeron o Obradoiro a 1-2 segundos. Caponen meteu os tiros libres e os santiagueses non atoparon a Tomás. Malio os seus problemas no dedo, foi o máximo anotador con 22 puntos, 20 e 25 de valoración para Ventus. No Barça destacou Tomic a súa conexión que en Urtel resultou letal. Viviu unha tarde extraordinaria de baloncesto e o Obradoiro discutiu co Barcelona como fan os grandes. Cun baloncesto organizado e atrevido, o cadro santiagués perdeu por 3 puntos. O Barcelona tivo que esforzarse para gañar o encontro. Só quedaban 18 segundos. Perdía por 7 puntos o Obradoiro, pero atendan porque o equipo rozou a fazaña. Final increíble, tripla de Thomas. Saca o Barcelona, rouba a pelota a Pepe Pozas e Thomas volve meter unha tripla. Obradoiro colocouse a só 1 punto cando quedaban 2 segundos. Logo, unha falta, uns tiros libres e mágoa que non tivese ningún tempo morto Moncho Fernández para ensaiar un derradeiro ataque co que empatar o partido. Nos quedamos con sabor de boca de estar cerca, ¿no? Por unas pequeñas acciones. No hemos podido, pero hemos luchado hasta el final. Por resumir, no darle más vueltas, yo creo que la falta de acierto en la línea de 3 en los últimos 5 minutos, yo creo que es la clave para que al final el partido se fuera, ¿no? Isto é do que fala o adestrador, de lanzamentos como este de Thomas, o estoutro de Mencius. Non as metemos e, bueno, os únicos triples que convertimos son en os 2 últimos 20 segundos, non? Creo que iso ha sido a clave al final en un partido tan igualado. Sufriu en Compostela o campeón da Copa. Mencius, 20 puntos, foi o mellor do Obradoiro. Outros 20 meteu ante Tomic, clave no Barcelona.